Era moi correcto. Sempre por diante o seu bo día ao entrar no café. Bo día. Bo día. Ponme de sobre, por favor. Claro, un segundinho. Aquí ten o seu café. Vestía ben. Adoitaba levar americana de pano caro e pantalón de tergal. Nunca usaba garabata. Só un discreto pano no bolsillo. Quizáis que levase sombreiro era unha extravagancia en alguén tan mozo. Todos os días do ano entraba por aquela porta cuns aires de marqués. Pois paréceme un cliente do máis normal. O caso é que cunha puntualidade británica tomaba o seu café casi de un trago e escaqueaba a culleiriña da mesa e ia ao aseo. Coa culler o baño. E iso por qué? Calo! Queres que che conte a historia ou non? Continúa. Facío como algo rutinario todos os días e sempre á mesma hora, hasta que... Non é o mesmo morrer que perder a vida, camareiro. Non é o mesmo vivir que morrer no intento, cabaleiro. Aquel día apareceu morto no excusado. A culler e o demais á beira. Si, ese yonqui de boa familia era moi ocorrente.